Nos seguimos con José Luis Gallego, que é veciño do Incio, que despois de xubilarse recuperou a bella carpintería do seu avó e ali montou un museo, que agora imos falar disto. Pero, José Luis, ti sabes desta xente que estamos a falar, de Baillanos e dos Xocas, sabes quen son? Sei que son peregrinos, que son... Peregrino. Non son. Peregrinos son agora porque saíron ao camiño, pero... Non sei máis deso, non sei máis que eso. Son youtubers. Youtubers, bueno, para min é unha palabra... Streamers. Palabra rara, inglesa, Todo que non isto, controlo, claro. non controlo. Eu son máis de, como ves, Da tradición, cousas, da tradición. de algo máis... Sí, señor. Pero está ben, porque estas cousas son raras tamén para moita xente, o mellor que nos estea a ver agora, que non o Sí. saben e que deberamos aprender un pouco de onde vimos, non? Como cambiou o mundo, non? Porque aquí José Luis foi mestre toda a vida. Sí, a túa correcto. profesión foi a Sí, docencia, non? docencia, En correcto. Avilés, logo en Redondela. Sí. Aí estiveches 30 anos ou máis, non? 32 anos, sí. E logo xubilado, decides volver a casa polo Nadal. Ao Incio, non sei se foi polo Nadal ou no mes de agosto, pero si volviches a Volvemos a casa, non? sí. Aldea, como se chama a aldea no Incio? A aldea chamase La Llosa, está a 5 kilómetros do Incio. E non só volviches a casa, a aldea, senón que abriches un museo que é o museo de teu avó Eulogio, Xa, que era carpinteiro. Sí, foi carpinteiro toda a vida desde que en Cuba, traballando nun ingenio, fábrica de azucre, pois trouxo ferramentas como as que hai aquí. Esta mesma. Esta é unha delas. Son as orixinais, estas que Son as temos orixinais, aquí? son as orixinais. Pero entón estas ferramentas, canto tempo terán? Un Pois século, mira, case? sí, teñen un século Sí? e algo, porque aquí está, non sei se a cámara o ve, Ai, señor, pódese ver, sí. señor Eulogio Aí. Pérez, 1923. Pois mira, un Toma. século xusto, Sí, sí. ademais. Cumpliu no ano pasado. Con estas ferramentas, pois, e con outras moitas que teño na casa, fago cousas. Digamos, o motivo son os netos. Sobre todo, a pequena Adriana, que xa me estivo contando que se lle caía a babiña como bo avó, pero para que lle faz con moito agarimo este tipo de pezas que son fermosísimas, teñen historia, pero xa aviso que na casa non se encariñen porque non están á venda. No, Pero baixo ningún prezo, non se pode negociar aquí, Non se José pode, Luis. non. Non? non están á venda. Porque é moito maior o valor sentimental que o económico, claro. Sí, teño que aclarar dúas cousas. Todos me din, é un museo. Eu non pretendo que sexa un museo, porque os museos sempre están limpos, ordenados. Na carpintería de meu avó eu traballo, entón non está limpa, nin está ordenada. Nin es carpinteiro ti. Nin son carpinteiro. Pero es capaz de facer isto, a mí me Nin parece son unha artesán, maravilla. nin pretendo Gente que selo. noria máis chula. Qué bonito. Esta é da pequena Adriana, así que non a vayas romper. No, Que se non está moi teraste ben que ver feita. con José Luis, No, bueno, Sen saber nada de carpintería, faz cousas como esta. sí, simplemente eu lembro a meu avó traballando na madeira sempre, pero claro, meu avó era un artífice de carros de vacas. De carros de vacas, a min supoñeríame unha barbaridade, pero bueno, estas cousiñas miúdas, pois sí, é fácil. El que facía? Carros de vacas e que máis? Sobre todo carros de vacas, Ventás, portas... ventas, portas, se había que irse, hai un rato vin aí na imaxe, a caixa de ferramentas, se había que irse a outras aldeas ou outras casas, Collía a collía caixa, de ferramentas coa caixa ao lombo e- ao lombo. A min tesme que permitir, Eulogio, Eulogio era teu avó, perdón, meu avó. José Luis, tesme que permitir achegarme a esta xoia, Bueno. Porque un que é de radio, pois que queres que che diga? Que só con vela xa me enamora, non? De que ano é esta? Esta é do ano 54, está por aí a factura. Está aquí, o No. que está aquí é o imposto Sí. que había que pagar, isto explícamo porque eu dinlle unha volta e non entendo nada. Imposto sobre a radioaudición, é dicir, se tiñas un transistor, Non, daquela non había transistores. se tiñas unha Radio de válvulas. Unha radio de válvulas como esta, Sí. tiñas que pagar un imposto. Aí figura. 5 válvulas ten esta. 5 válvulas. Sí, sí, está aquí. Veu de De Barcelona. 1954. 60 pesetas anuais. Que ao tempo Sí. eran cartos, Supoño que sí. Claro. Pero esta historia tamén ten detrás esta radio ten detrás unha pequena historia, se Sí. podo contala, e é Claro. que foi mercada por meu avó exclusivamente para sintonizar en onda corta A Pirenaica, non Radio digas España máis. Independiente, Pirenaica. Estaba prohibido. Meu avó achegaba o oído, o altavoz, baixaba o volume ao mínimo e pechaba as ventás. Todos sabemos polo que. Claro. Porque se dicía que os tabiques, as paredes, oían. Oían e podían transmitir
claro. Entón a Garda Civil orellaba e había que escoitar a radio así coa orella pegada. Pegada, sí. Bueno, era posguerra, non era Garda Civil, pero bueno, esa é a historia desta radio. Pero bueno... Lóxicamente radio que emitía ou que recibía sinal en onda media. Onda corta. Onda corta? Sí, pero non hai que era onda corta. No, Pirenaica xa, pero aparte da onda corta, onda media, supoño que tamén se collía onda media. Sí, evidentemente. A frecuencia modulada non, porque chegou moito máis tarde. Radio Intercontinental, en fin, desas. Pero onda corta era adecuada para contestar con Moscú ou con Bucarest, non? Xa sabes a historia, non? Pero, bueno, eu creo que o anterior a esta xoia, como ti dis, é esta. Temos aquí o precedente. Este foi un xoguete da miña infancia. Irmo lo poñer así para que se vexa. Pero todos me preguntan, isto é unha caixa de música? Non, non é unha caixa de música, isto é un aparato de radio. Isto é un aparato de radio? Toma. En serio? En serio? Bueno, aquí parece que ten, non? Como para... É un aparato de radio de Galena. Ou algo así. A Galena, os físicos, sábeno, eu non teño nin idea, que ten propiedades radioeléctricas, e con este aparato de radio de Galena, sintonizábase, evidentemente a distancias moi cortas, emisoras clandestinas, sobre todo na época de guerras ou entreguerras, non? Porque este é indetectable polos radiogoniómetros dos... Claro, que aquí nos están dicindo os compañeiros que pon teléfono aquí. É que aí conectaban sus auriculares, porque isto non ten altavoz. Perdón. Claro. E os auriculares, na miña infancia, desfíxenos. Do uso. De tanto uso. Non como radio, sino como xoguete. Isto foi o meu xoguete de neno. Anda, que bonito. Normal que o conserves con tanto cariño. Este, que é un voltímetro. Voltímetro, porque... Que chamaban o ladrón. Non sei como lle chamaban, pero... Chamaban o ladrón porque lle roubaba a corrente, a electricidade ao veciño para poder escoitar ben na tua casa. Aí xa sabes máis camín. Sí. O que si é necesario un voltímetro, porque hoxe a 240 isto saltaría polos aires. Isto traballa a 110, como moito, non? Que era a tensión habitual daquela época. Vemos tamén moitos documentos impresos, non sei se hai algún especialmente chamativo. Home, para min chamativo é este que hai aquí. Este é un original que corresponde ao ano 48 e a colección de cupóns de racionamento. Ai, de racionamento, da carta de racionamento. Na época da posguerra, o racionamento era habitual. Así, por exemplo, tiñas cupóns para poder mercar pan. Ai, podo velos? Podes velos, claro. Mira, o ano 43. E claro, indica, o 48, sí. E indica, pois, por exemplo, aquí, vese claramente, pan, cuponciños para canxear, non, digamos. Hai legumes... A ver. E salvoconductos aquí, para o teu avó, para poder chegar a Coruña. Sí, do ano 47 ou 48. Había que pagar un salvoconducto para ir do Incio a Coruña? Sí, mira, aquí está. Podes velo. Sí, dalle a volta. Ano 47. Ano 47. Ano 47. Da cousa tocalos, porque están en tan bo estado para os anos que teñen e que telos conservados. Notase que cun cariño? Evidentemente, sí. Guau. Porque isto é unha pequena xoia que quedará aí para os que queiran. Digo que moitas veces escoitamos, é que antes non se pagaban impostos, Pagábase por ter un aparato de radio. Sí. Polo que estou vendo aquí, pagábase por ter unha bicicleta. Sí, un imposto de circulación. Había que pagar o imposto de circulación pola bicicleta. Sí. Canto? Canto era? 25 pesetas. 25 pesetas. Da época, claro. Te digo, José Luis, ano 56. pareceume entender que decías que isto quedaba para os que veñan. Ti con que afán coleccionas e conservas todo este material, Pues todas mira, estas xoias? Eu todo isto que vemos aquí debo yo sobre todo a miña nai, que era unha conservadora nata, que despois de falecer, pois eu fun dándolle unha nova vida, sobre todo para os amigos que veñen a verme ou para os fillos, para os netos. É simplemente esa a miña intención, que quede para os que veñan detrás, simplemente. Que nos axude a entender, non? Como eran os tempos. Por se alguén se pasa no museo, ou que? No, vamos a ver, isto podo explicar. Este coitelo foi un dos moitos que fixo meu pai na fragua, na súa fragua, non? Porque teu pai tamén herdou un pouco meu pai era ferreiro. Esa querencia polo artesanal, digamos, por traballar coas mans, non? Foi artesanal toda a vida. Na fragua de meu pai non había nada eléctrico salvo unha bombilla de 25 vatios. Anda. Nada máis. Supoño que hai imaxes aí, non? E este coitelo xa queda pouco del, porque está moi desgastado. Era o coitelo clásico das matanzas, non? O de matar o porco. Sí, ou de... Fixo el, claro. Sí, fixo el, ou de partilo, non? Pero claro, aquí figura un número, e este número era o
o relato redundante de meu pai. A todos os que viñan enseñaba este coitelo, porque este número que figura aquí corresponde á baioneta do seu fusil durante a guerra civil ou incivil. Carai. Que el pasou os 3 anos percorrendo media España. E que cada un dos elementos ten unha historia en sí, e que é fascinante escoitar a José Luis contando. Creo que podemos convidar a xente que se achegue polo Incio, non? Que ti llamamos este museo a xente con cariño. Non hai ningún problema, vaya. Pero simplemente quero deixar moi claro que non pretendo que sexa un museo, porque os museos, repito, son espazos sin máis vida. fríos, digamos. Son máis fríos. Están moi limpos, moi ordenados. É a tua casa. Manter vivo ese... Simplemente, oye, eu ali con esta garlopa, por exemplo, fago cousas. Me gustaríame que a colleras en peso. Ui, ten pinta de ser robusta, Se pode ser. Isto pesa, Pesa. Mover isto... Claro, que se vexa que non son pezas de museo, sino son Pezas vivas. Vivas e con moita que podes historia. traballar con elas. Como curiosidade, che direi que o ferro desta garlopa é unha verdadeira xoia, porque corta de maravilla. E como curiosidade tamén, fabricou unha coñecidísima, hoxe, marca fabricante de coches. Que non sei se pode dicir o nome ou non. Podes. Peugeot. Sí? Mira aquí. Copioche o... Aquí dice Peugeot. Sí, señor. Pois dende logo que ten moitísima historia todas estas xoias. José Luis, moitísimas grazas por traernos hoxe parte da... ia decir do teu museo, pero non consideras que ese é o museo. Eu creo que parte do legado da tua familia, que é unha maravilla. Eu, se queres que probar a facer un burato... Non mo poñas a traballar moito que tenme que vir a botar agora unha man, porque penso que estamos a piques de viaxar do pasado ao futuro máis inminente, a ver se damos cartiños esta tarde, non? Hai que sendo nin hora. vaca nin boi. Home, que claro. Marcial, voute precisar. Veña, imos para lo. Deixamos a Marcial aí que traballe un pouco. Xabou, xabou.